O CB Chantada gañou con claridade o Zamora esta fin de semana por un contundente 75-60. Os de Jorge fixeron un gran encontro e impuxeron o seu xogo durante todo o partido, aínda que ao descanso chegaron a un só punto de ventaxa. Pero nos dous derradeiros cuartos os chantadinos non deron opción ninguna, facendo un gran final de encontro. Unha vez máis, os xogadores da canteira foron parte da clave deste importante triunfo, que acaba con 3 derrotas consecutivas, e na que os máis novos anotaron 19 puntos. Entre eles, Noguerol con 9. Sí, levábamos unha mala racha e con este partido xa tiñamos ganas de ganar e fixemos todo o posible para levar o partido adiante. Bueno, partido que dominastes casi todos os cuartos, non? Sí, menos o segundo cuarto creo que foi polas faltas, o resto dos cuartos fixemos un gran partido e levámonos adiante moi ben, bastante ben. Bueno, o CB Chantada parece que está despegando definitivamente. Sí, a mí xa era hora, xa levamos unha mala racha por non partidos que por poucos puntos perdimos e neste partido por fin encontramos a vitória e contento. Bueno, o que estamos vendo que a canteira que lle está dando tamén moita vida ao CB Chantada. Sí, estamos axudando todo o posible, nós facemos non sei, o que podemos e o que sabemos para axudar o equipo e nada. Bueno, neste partido ti colaboraches con 9 puntos. Sí, bueno, neste partido, bueno, xoguei ben, intentei aportar, pois eso, nun puntos, en asistencias e tal. Outros partidos fixen máis puntos e tal, pero bueno. Foches no pasado, creo que foches o máximo anotador. Sí, encontrei unha boa racha seguida, metín un triple o primeiro da temporada, bueno, fixen un bon partido. Bueno, tampouco é fácil, un rapaz da base, pois ser aí máximo anotador dun partido, eso é bonito. Sí, o primeiro ano de senior eu non contaba con que iba a xogar así tan ben como estou xogando. A ver, sei que intentarei facer o mellor todavía, que ainda queda moito para aprender, pero estou xogando bastante ben. Bueno, realmente tes outro partido complicado, non? Tes outra salida complicada, é vital de ganar este partido. Sí, xogamos contra outro equipo de Zamora que vai máis abaixo que nós na clasificación, para intentar enganchar cos postos de arriba temos que gañar este partido, é importante. Bueno, tives o CB Chantada sin problemas ao final da tempada. Sí, con toda seguridade. Pois fiámonos de ti logo. Gracias. Que haxe suerte. Gracias, igualmente. Con esta vitoria, o CB Chantada queda de sexto con 20 puntos.